nosas primeiras palabras, as da solidaridade, da loita de resistencia do povo palestino e de condea ao xenocidio que está a levar adiante Israel. Do río ao mar, Palestina vencerá. Para respostar, estamos listas co vento de cara e os soños por conquistar. Condenamos a apoloxía da guerra e a deriva belicista dos gobernos, comenzado polo goberno galego, o goberno español e continuado polos europeos, que responden ás ordes dos Estados Unidos coa OTAN como instrumento de guerra, mentre seguimos nunha crecente recesión económica e carestía da vida. E o máis lamentable que o goberno español está aliñado sin ningún tipo de reparo con estas decisións e con estas políticas do deseño imperialista. E ten lanzado unha descomunal campaña de propaganda recorrendo ao medo para convencer a poboación de que hai que incrementar as partidas destinadas a armamento. O goberno español está aprobando políticas económicas e laborais que precarizan as condicións de traballo e as condicións de vida da clase traballadora. Ven executando reformas que só teñen como objetivo rebaixar salarios e flexibilizar os dereitos das persoas traballadoras en favor do capital. Crece a pobreza laboral e moitos traballadores e traballadoras, aínda con emprego, ven reducidos os seus ingresos, pero as empresas aumentan espectacularmente os seus beneficios. Na Galiza, o Partido Popular, obsesionado coa privatización e mercantilización dos servicios públicos, do ensino, da sanidade, que ten entregado ao capital e á patronal da dependencia e dos cuidados, un goberno do Partido Popular que fomenta a precariedade e baixos salarios, que permite a barra libre ás empresas para que maltraten as persoas maiores e para que sigan explotando as traballadoras do Servicio de Axuda do Fogar ou as traballadoras de residencias da terceira idade. Estamos ante un goberno do PP que mantén unha carreira desenfrenada ao servizo do capital pola depredación dos nosos recursos naturais e minerais. E a 3 días do apagón preguntámonos por que os galegos e as galegas fomos os últimos en botar a normalidade e a ter luz. Nós xa estamos fartos de ser unha colonia. E todo isto ocorre en Galicia e no Estado, avalado por un diálogo social que enterra os nosos dereitos. Os dereitos conquístanse loitando. Estamos en tempos de loita e o tempo que tardamos en ir a folga, en ir a loita e a movilización é o tempo que tardamos en gañar en dereitos. Compañeiros e compañeiras, ánimo e adiante. Viva o 1º de maio! Viva! Viva a clase obreira galega! Viva! Viva Galiza Ceibe e socialista! Viva!